Bueno, e para rematar, xa temos que facer o presuposto de tesourería. A previsión de tesourería para este primeiro ano de actividade da nosa lavandería. Eh, En marzo preparamos, acondicionamos o local, adquirimos a maquinaria, todo, solicitamos os préstamos e iniciamos a nosa actividade en abril. Cando iniciamos a actividade, o saldo que temos na nosa conta bancaria son os 1.500 euros eses que, bueno, no momento de prever cales iban a ser os nosos investimentos iniciais, determinamos que necesitábamos ter 1.500 euros na conta bancaria para empezar. Pois bien, partimos desa situación. Temos 1.500 euros na nosa conta bancaria. Ahora, canto vamos a cobrar o primeiro mes? Pois vamos a cobrar o que vendimos en abril, importe de lavados do mes de abril, importe de lavados, eso sí, co IVA incluído. Esta cantidade que temos aquí son as nosas vendas sen IVA, que son os ingresos reais da empresa, pero cando cobramos dos nosos clientes, cobramos co IVA incluído, cobramos tamén o IVA. Así que agora, como estamos facendo unha previsión de tesourería, recordade, temos que ter en conta non os ingresos e os gastos, sino os cobros e os pagos, que non é o mesmo. Bueno, así que, canto vamos a cobrar no primeiro trimestre? Pois as nosas ventas multiplicado por 1,21. E así temos co IVA incluído. Cobraremos 2.800 euros. E canto vamos a pagar? Bueno, pois o mismo. Pagaremos pois as nosas compras, as compras de deterxente, compras de os consumos de enerxía, etcétera, que está aquí, os gastos variables, pero co IVA incluído, por 1,21. Estos son as compras de deterxente, auga e luz. Por gastos de persoal, canto vamos a pagar no mes de abril? Pois vamos a buscar os resultados a cuota de autónomos, 92 euros. Por arrendamentos, pois a cota de arrendamentos do primeiro mes, cota de arrendamento, aluguer do local, por 1,21. Fixadevos, a cota de autónomos non leva IVA, por iso non o multipliquei por 1,21. Reparacións. Bueno, vamos a ver, as reparacións pagarémolas cando chamemos o técnico e nos veña a reparar unha lavadora variada. Eso non significa que todos os meses vayamos a ter que facer pagos de reparacións. E é probable que estes primeiros meses non teñamos ningunha. Bueno, nós determinamos no seu momento que si, non había reparacións. Onde está? Mantemento. Aquí. Van a ser 500 euros anuales. Eso non significa que vayamos a pagar 41 euros mensuales. O normal é que, se temos unha avería, pois veña o técnico e lle paguemos a avería completa, non vamos facendo pagos mensuales. Así que vamos a supoñer que estes 500 euros de mantenimento pois se nos dan ao final de ano. Supoñemos que o primeiro mes non vamos a ter ninguna avería, nin o segundo. Bueno, o terceiro, o cuarto ou o quinto, mellor xa temos. Pois nos establecemos que teremos que facer un pago de 500 euros e unha previsión, pois en decembro. Así que aquí na previsión de tesourería, en reparacións, vou poñer que o pago o realizo en decembro. Veña a buscalo aquí. Mantemento. Aquí. Isto por 1,21. Bueno, máis. Primas de seguros. Bueno, o seguro fago un pago anual, nada máis. Un pago anual. Sabedes que os seguros podemos pagalos mensualmente, trimestralmente.
Neste caso facemos un pago anual e é tamén o principio. En este caso o principio, xa. Agora, pumba, 600 euros. Todos xuntos. E os seguros están exentos de IVA. Así que non o multiplico por 1,21. Publicidade. Teño publicidade, sí. Bueno, en publicidade pásame outro tanto como mantemento. En publicidade vou gastar todo agora ao principio. Fago agora unha campaña de publicidade neste momento. Entón non vou pagar 58 euros mensuales, sino que fago un pago agora ao principio, dos 700 euros. Así que traslado aquí, este primeiro mes, o pago completo da publicidade. Os 700 euros por 1,21. Suministros. Inclúe potencia eléctrica e comunicacións. Bueno, pois veño a buscar isto. Aquí, potencia eléctrica instalada. Isto. Mais a comunicación. Isto. Isto sí que son pagos mensuais. Así que, ahora, isto meto entre paréntesis, porque teño que multiplicar todo por 1,21. Por 1,21. Outros servizos. Bueno, pues vou a buscar outra vez os resultados e outros que teño aquí. 50 euros por 1,21. Son pagos mensuales de 50 euros máis IVA. Outros tributos nada, impostos sobre sociedades nada. Liquidación do IVE. Bueno, teríamos que facer os cálculos de liquidación do IVE. Como a Facenda Pública nos debe desde o principio 8.000 e pico euros, non vamos a ter que pagar nada de IVE durante o primeiro ano, nin probablemente durante os 2 primeiros anos, hasta que Facenda nos devolva os 8.000 euros. Bueno, entón, nada de liquidacións de IVE, xa teño todos os pagos aquí. Voy a completar aquí o cuadriño. Cobros de explotación, isto. Pagos de explotación, pois a suma de todo isto que teño aquí. Suma de todo isto. Espera, que me quedou aquí cuotas de amortización de préstamo a longo plazo e a curto plazo. Aquí é onde vamos a ter o problema. Cuotas de amortización de préstamo, a cuota, non os intereses nin a amortización, sino a cota do préstamo completa. A cota do préstamo completa a de longo prazo eran 407,21 euros. E a de curto prazo son 869,88. Bueno, entón, saldo final, aquí volvemos a ter o erro este, saldo final é A máis B1 menos B2, vale? Saldo inicial, máis cobros menos pagos. Vou corrixir isto aquí. A máis B1 menos B2. Igual a saldo inicial máis os cobros, todas as moneditas que van a entrar nas nosas lavadoras, menos os pagos que temos que facer, e nos salen 73,15 euros negativos. Bueno, sorpréndeme este resultado porque na tutoría presencial dábame outra cantidade totalmente distinta. No, o sea, un saldo final moito peor que a este. Moito peor. E claro, ao saírme unha situación cun resultado moi negativo na tesourería, planteámonos a posibilidade de que bueno, un dos problemas graves é que temos que pagar este préstamo a curto prazo, que son 869 euros mensuais, unha cantidade alta. Para evitalo,
teríamos alternativas. A primeira delas sería solicitar inmediatamente a devolución deste IVE. As empresas agora poden solicitar a devolución mensualmente do IVE, pero para eso teñen que incorporarse a un registro de empresas en devolución mensual, e iso supón que nos obligaría a facer declaracións mensuais de IVA durante todo este exercicio e no exercicio seguinte, co trastorno que iso supón para unha pequena empresa, e ademais hai que presentar outro documento que é o 340, bueno, en fin, que se complica un pouco a xestión, pero bueno, pero dadas as circunstancias, parece que podemos esperar a final de ano para solicitar a devolución do IVE. Parece que podemos soportalo ben. Bueno, estes 73 euros, bueno, estamos aí. Habería que ter cuidados e vemos que pedimos unha pequena póliza de crédito e o solventaríamos facilmente se temos unha pequena desviación. Bueno, vamos a ver que pasa o resto dos meses. O resto dos meses trasladamos entón o saldo ao seguinte mes. Partimos maio con menos 73 euros. Cobramos o mismo. Trasladei isto cara a dereita, copiei todas estas formuliñas. Copio tamén os pagos por consumos, porque van a ser iguais todos os meses. Copio tamén como se chama? Os gastos de personal. Aquí cuidado, que pasa con esta fórmula? A ver, C38, resultados C38. Vale, aquí teño que fixala antes de copiar. Esta teño que fixala F4 e agora sí copio. Pumba, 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 para acá. Isto igual antes de copiar, teño que fixala F4 e traslado para lá. Vale, todos os meses pago o mismo de cuota de autónomos, todos os meses pago o mismo de arrendamentos, reparación sigo sin pagar nada durante estes meses, solo pago aí. Prima de seguros solo o pago aquí, así que non traslado nada. Publicidade só a pago aquí, non traslado nada. Os suministros sí, os traslado, F4, F4. E traslado isto cara aquí, bomba. Outros servicios, o mismo, F4, e traslado. A cuota de amortización de préstamo tamén fixo e a traslado. E o préstamo a curto igual, fixo e traslado. E esta formuliña de aquí, sin fixar nada, tamén a traslado. Bueno, a ver, andamos aí todos os meses. Xa vos digo, podemos pedir unha póliza de crédito, unha pequena póliza de crédito, ou incluso, para empezar, pedir un préstamo un pouquiño maior de 10.000, pois de 11.000, e entón partimos de efectivo de 2.500 euros, 1.000 euros a maiores, e xa teríamos cuberto a previsión de tesorería perfectamente para este primeiro ano. Bueno, cuidado que aquí me quedou tamén trasladar o saldo anterior, o sea que a cousa non pinta tan ben. Ao final temos un desfase de tesourería en decembro, teríamos un desfase de tesourería de 1.687 euros. O sea que non teríamos que pedir algo máis que 1.000 euros a maiores no préstamo, 2.000. Polo que deberíamos estudiar seriamente si incorporarnos ao registro de devoluciones mensuales para conseguir estes 8.000 euros en un plazo de un par de meses. Creo que realmente deberíamos facelo. É unha cantidade bastante importante para tela aí parada durante máis de 6 meses. Si nos damos de alta nese registro, conseguiríamos, probablemente estamos en abril, en maio, en xuño xa teríamos estes 8.473 euros e se nos acabarían todos os problemas de
de tesourería, aínda que iso supoña máis problemas de xestión. Bueno, casi temos rematado o exercicio, vamos a deixalo así. Vamos a deixalo así, casi temos rematado. Antes, cando facíamos a previsión de tesourería, dixemos que non había pagos de IVA que realizar, posto que partimos dunha situación de un IVA a compensar moi importante. De todas maneiras, deberíamos facer a previsión das liquidacións de IVA. Deberíamos facer a previsión das liquidacións de IVA. Bueno, pois, deixademe borrar todo, vos ao tedes feito aí, probablemente. Borro todo e facémola. Que pasa en abril? Partimos dunha situación de un IVA a compensar anterior de 8.463 euros. A Facenda Pública nos debe 8.463 euros. Bueno, que ocorre agora? Pois temos que meter os ingresos e os gastos, bueno, perdón, o IVA repercutido do primeiro trimestre e o IVA soportado deste primeiro trimestre. Bueno, pois cal é o IVA repercutido? Pois o IVA que cobramos aos nosos clientes nas vendas. Polo tanto, vamos a buscar as vendas de abril. As vendas de abril son estas. Por 0,21. Ese o IVA. Cobramos aos nosos clientes 493 euros. E agora, cal é o IVA soportado? O IVA soportado, pois, o IVA que pagamos aos nosos proveedores nas compras. E cal é? Pois volvemos a resultados do primeiro trimestre e son por estes gastos, polas compras de auga, deterxentes, luz, pois eso por, outra vez, 0,21. O 21%. Os arrendamentos, pois ala, vamos a buscar os arrendamentos. Arrendamentos que están aquí, os arrendamentos do mes de abril son aquí, isto por 0,21. Reparacións, as reparacións son solo en decembro. Eran solo en decembro, igual a, e vimos aquí, mantemento, dicíamos que facíamos un pago anual por 0,21. Estamos calculando solo IVA. IVA soportado. Servicios profesionais non temos nada. Primas de seguro non teñen IVA, así que aquí non deberían estar. Servicio bancario nada. Publicidade. A publicidade eran os 700 euros que tamén pagábamos todos xuntos por 0,21. Suministros, subministracións, pois eran igual a, abro paréntesis, e eran as comunicacións máis a potencia instalada, cerro, por 0,21. O sea, a luz máis o teléfono. Quedoume aquí atrás a asesoría, que me parece que me olvidei dela na previsión de tesourería. Pero bueno, tampouco é unha cantidade moi importante. Vamos a ver, servicios profesionais, meto a asesoría por 0,21. E non hai máis, non hai, sí, os outros servicios, outros, igual a, outros, ai, alarma tamén me quedou fora antes, ai, mi madre. Outros, vou meter aquí, xa que estou, isto máis a alarma, isto máis a alarma, por 0,21. Bueno, o IVA soportado, polo tanto, será a suma de todas estas cantidades e pasamos ao mes de maio. O mes de maio, en canto ás ventas, é o mismo que o mes de abril, así que xa completo todo. Os consumos todos os meses igual. Os arrendamentos todos os meses igual. Fixo primeiro con F4 e ora traslado. Os servicios profesionais fixo, o sea,
a asesoría fixo e agora traslado. A publicidade solo era en este, o pago, o gasto foi solo en este mes. Suministros, pois o mismo, fixo e traslado. E os outros servicios igual. Que era aquí que metín alarma e máis outros, non? Sí. Bueno, que ocorre en maio? Pois isto, temos aí o IBE repercutido de maio, e aquí a suma do IBE soportado. Bueno, pois ao acabar xuño, este trimestre, temos que liquidar este trimestre. Cal é o resultado da liquidación deste primeiro trimestre que se faría en xullo? Pois sería a suma do IVA repercutido dos 3 trimestres, menos a suma do IVA soportado neses 3, bueno, estou dicindo trimestres, neses 3 meses. O IVA repercutido deste trimestre menos o IVA soportado deste trimestre. Eso é a liquidación. Como nos quedaría? Bueno, a presentaríamos en xullo. Como nos quedaría? Pois quedaría igual a isto máis isto máis isto menos isto menos isto menos isto. En principio, nos quedarían a ingresar 459,22 euros, que teríamos que facer na liquidación que facemos en xullo. En xullo teríamos que practicar a liquidación do IBE deste trimestre. Pero, como nos quedou a compensar do período anterior 8.463 euros, non vou a pagar estes 459, ao contrario, teño que compensar estes 8.463. Aínda me quedan a compensar 8.000 euros en xullo, no segundo trimestre, cando faga a liquidación do terceiro. Este será o terceiro trimestre, este é o segundo trimestre do ano, este é o terceiro trimestre do ano. Agora me tocaría facer a liquidación do terceiro trimestre do ano, que faría en outubro. E volvo a facer o mesmo. Volvo a facer o mesmiño que fixen en o mismo que fixen en este primeiro trimestre, o fago en este outro. A ver, que fago? Collo, por un lado, sumo o IBE repercutido dos 3 meses que conforman este trimestre, que son estes 3. Pero vamos a cambiarlle de cor a cada un dos trimestres para que non... Este así, este de outro coloriño, e este de outro color diferente. Bueno, cada trimestre temos que liquidalo no mes seguinte ao remate do trimestre. É dicir, este trimestre de aquí, o terceiro trimestre do ano, liquidámolo en outubro. E que fago aquí en outubro? Pois collo e sumo o IBE repercutido, este máis este máis este, e resto o IBE soportado, este máis este máis este. A cantidade que me dá de restar IBE repercutido menos IBE soportado sería a cantidade que teño a ingresar. Pero, como me quedaban pendente 8.000 euros do trimestre anterior, pois aínda me quedan a compensar 7.000 euros. Traslado para aquí, me quedan a compensar 7.000 euros. Que en xaneiro do ano que ven, cando faga a liquidación do último trimestre, pois teño que ter en conta. No último trimestre, en xaneiro do ano que ven, sumarei o IVA repercutido, isto máis isto, restarei o IVA soportado, isto máis isto, e me dará unha cantidade a ingresar, pero como me quedan 7.000 e pico euros a compensar do trimestre anterior, o resultado da liquidación
será esta, compensar 6.000 euros. E ademais o que farei en esta última liquidación do ano será solicitar a devolución deste IBE. Solicitarei que a Facenda me devolva os 6.000 euros de IBE. Vale, con que se me acabaran todos os problemas de tesorería. Bueno, aí está. Que é isto que teño aquí? Aquí tedes o exemplo do primeiro trimestre, onde salen as cantidades do primeiro trimestre, estes 8.300 euros. IBE repercutido do primeiro trimestre, isto máis isto máis isto. IBE soportado do primeiro trimestre, isto máis isto máis isto. Está aquí. Diferencia, en principio serían a ingresar 459 euros, pero como traía a compensar do períodos anteriores 8.463 euros, o resultado da liquidación me quedan a compensar 8.003,78. Isto mismo o faría para aquí e o mismo o faría aquí. Vale. Bueno, con isto sí que rematamos o conto. Bueno, un pequeno apéndice para corrixir algún erro a hora de elaborar a previsión de tesorería. Efectivamente, quedaronme atrás un par de cousas. Quedaronme atrás a asesoría por 1,21 e quedoume atrás aquí en outros servicios a alarma. Mais alarma. Aquí por 1,21. Bueno, os gastos de seguridade da lavandería. Ahora copio, bueno, antes servicios profesionais, F4 e copio. Ainda nos estropea un pelín máis o tema da previsión de tesorería isto. Vamos alá, F34, F4 e copio. E bueno, e aquí quedaban os totais. O total. O saldo final é o mismo que este e agora isto de aquí sería unha suma. Total de cobros de explotación, suma, aquí igual, autosuma, bueno, sería autosuma en todos e esta. E podo copiar cara abaixo e copio. E copio. E este traslado por aquí. Bueno, este é o resultado final, entón. Aquí, en totales, o saldo inicial é o saldo inicial. E o saldo inicial en abril. Empezamos en abril con 1.500 euros, realizamos 25.000, tal. E vedes que temos un resultado de 2.395,20, saldo final. 2.000 e pico euros. Bueno, en fin, ahora sí está rematado.